Neixón é un dos xacementos galegos nos que se levan realizado un maior número de intervencións. Boa parte delas, fundamentalmente as desenvolvidas nos últimos anos, foron posible grazas á implicación do Concello e tamén da Universidade de Santiago. Hai varias semanas iniciábase unha nova edición do curso de Arqueoloxía Práctica, no que están a participar en varias quendas unhas 12 persoas. A escavación deste ano está a aportar novos datos, revelando aspectos de interese, como o feito de que a maioría dos restos que se están atopando no propio castro son de procedencia altomedieval. Estamos vendo un pouco os resultados preliminares da intervención arqueolóxica deste ano, que se consuman principalmente na aparición dunha gran estrutura retangular, que en principio consideramos que pode ser en torno ao século IX despois de Cristo. É moi característica ou destacada a construción principalmente porque apareceu parcialmente o tellado enteiro. Temos unha gran cantidad de material construtivo recuperado en torno aos 200 kilos de tella da época. Curiosamente, os datos deste ano revelan algo de sumo interese, que estamos excavando nun castro, pero en cambio os resultados que están aparecendo non teñen nada que ver co mundo castrexo, ¿sí? Posiblemente o que teñamos aquí sexa algo en torno ao século X, comentaba antes o alcalde, século IX e século X, é dicir, xa o mundo castrexo había totalmente desaparecido, sí, prácticamente 1000 anos despois sigue habendo todavía actividade aquí en Neixón. Dende o Concello destacaron a importancia desta iniciativa, na que o Concello inviste uns 30.000 euros e que sirve, ademais de formación, para poñer en valor este xacemento. Unha actuación a que estamos seguindo actuando, cos límites que se nos puxeron no 2011 de xustes fuertes, seguimos apostando por ela e damos un novo rumbo da man de Víctor Barbeito, de Víctor Fábregas, e agora nestes momentos está Carlos tamén aquí como arqueólogo, tamén está traballando en monte. En movimento, eu creo que este ano aquí vamos a invertir preto de 30.000 euros, donde traballaron 12 personas que son estudiantes desta actividade de coidar o patrimonio, de estudiar a historia do patrimonio, que sirve ao mesmo tempo para poñer en valor o que é esta zona, sirve para formar, para divulgar, estamos contentísimos. O remate do curso está previsto para a vindeira semana. Será entón cando se poida facer balance desta actuación e ter máis datos da actividade que se desenvolveu en Neixón ao redor do século IX despois de Cristo.